A Avenida de Marín foi o lugar elixido polo Bloque Nacionalista Galego para anunciar todas as propostas en materia de infraestructuras. O lugar non foi casual, xa que o principal obxectivo do BNG de Pontevedra é a recuperación da ría de Pontevedra, pero non é o único. Lores comprometeuse esta mañá a rematar a circunvalación de Pontevedra ata Curro. O máis importante do punto de vista de infraestructuras é rematar a circunvalación de Pontevedra. Somos a única cidade que non ten circunvalación e que ademais cumpliría unha función fundamental de sacar do centro da cidade e dos bordes da cidade o tráfico pesado, conectando os polígonos industriais de Barromeis, da Reigosa e salindo hacia da Reigosa e do Campiño, salindo hacia Vilaboa e hacia Porriño e Vigo, de maneira que non sexa necesario cruzar a cidade e poidamos recuperar tamén vías importantes. Os nacionalistas comprometeronse a que unha vez estean rematados os novos xulgados, a principal dotación será a execución do Gran Montecelo. Que se inicie canto antes a gran dotación sanitaria que é o hospital, o Gran Montecelo, ou a ampliación do Hospital de Montecelo, que nos garantice unha asistencia sanitaria para toda a comarca para moitísimos anos, non? Outro dos proxectos estrela do BNG será conectar a estrada de Marín coa autovía a través de Mollabao. Neste barrio coinciden distintas administracións, distintas infraestructuras que dificultan moitísimo a execución dun proxecto. Pero o proxecto témolo perfectamente en mente, estamos neste momento pendentes única e exclusivamente da autorización de costas, queremos que este é un terreno que está o suficientemente degradado como para que calquera actuación que se faga vai a mellorar o espacio dunha forma clara, non? E vai a posibilitar mellorar e calmar o tráfico e mellorar a calidade urbana de todo o entronque da cidade con a avenida coa antigua estrada de Marín, e se non facemos esta conexión é prácticamente imposible facelo. O candidato á alcaldía tamén mencionou a variante de Alba, a mellora da seguridade viaria no Camiño de Santiago ou a remodelación do nó de Bombeiros e da Senda Verde entre Pontevedra e Arcade, un conxunto de infraestructuras coas que Lores está convencido de que Pontevedra seguirá medrando.